esa pelea por evitar o descenso. Y estamos con outro dos grandes beneficiados da xornada, o Pontevedra, que gañou 0-1 nun campo complicadísimo, o do Cultural Areas, e ponse aí na cuarta posición, moi, moi pretiño do Boiro, está a só 3 puntos do Boiro. Un partido condicionado por esta xogada. Os 10 minutos da segunda metade, segundo cartón amarelo para Cañi, expulsado o xogador do Cultural Areas. Por certo, un Cultural Areas no que debutaba Víctor Besada, o xogador do Coruxo. Si estamos falando de xogadores que na terceira poden xogar en categorías superiores, sí, sí, sí. Bueno, pues habrá que volver a meter a Besada nesa. Sí. E o único gol do partido, a falta de 10 minutos, a saída dun córner, o que marca é Tubo. Outro xogador que recupera o Pontevedra despois de meses lesionado, vai entrando pouco a pouco no equipo e fixo ese gol determinante. Un Pontevedra que incluso puido ampliar a renta e un partido que nos deixou esta outra imaxe. O contragolpe de Javi Otero e mira xa o xogador do Cultural Areas as ganas que eso, eso é. Que levaba nesa carreira. O expulsaría, non? Sí, sí. Ah, vale. Hugo, que qué patada. Non se reprimiu a hora de largar esa patada a Javi Otero. Evitou o gol, iso. Sí. Cartón vermello directo. 46 puntos, un máis que as Pontes. O terceiro aparece con 43, os mesmos que os Omozas. Lembren que estes dous equipos ainda teñen que terminar o seu partido da pasada xornada. O Pontevedra, tamén con 43 puntos, queda aí xusto as portas deses 4 primeiros postos da clasificación. Por abaixo, o Areas está xusto por riba dun descenso que é, de momento, para Negreira, Betanzos, Dorneda e Grixo.